mazás asadas. Non, hoxe vou facer mazás asadas con nata. Mazás asadas con nata. Que rico. Non, hoxe vou facer mazás asadas con sal. Que rico, mazás asadas con sal. Ai, pero antes teño que mirar a miña horta. Ai, a ver como está a miña horta. Ai, que lindos os meus tomates. Que ringleiras, máis xeitosiñas teño. Ai, os meus pementos, que serios están. As miñas cebolas, que lindas, as miñas cebolas. Tomasa, aquí, Tomasa, aquí. Arriba, xa chegaches, E que faz ti con un patins? Ou con un patín? Chegaba tarde, con non peste, chegaba tarde con tres fotos. Con un patín só? Sí, con así con dos. Menos mal que ainda non chegou ninguén. Mira, xa está todo revisado, todo listo, mira. Listo, listo, listo. Cando veñan os nenos xa nos avisan, vale? Vale. Mira, revisado, revisei isto, está todo revisado. Vou poñer en teléfono. Está listo, está listo, está listo. Vou tentar unha manera, non pense que me entra fama. Listo, listo. Listo, poñelo aquí. Que se están aquí as nenas e os nenos. O que? Que non, que estos son os meus pementos, os meus tomates e as miñas cebolas. Ten razón. Perdón. Boa tarde, nenas e nenos. Boa tarde, pais e nais. A partir de agora tedes que estar caladiños e caladiñas e moi atentas e atentos porque o noso conto é delicioso. Rico, rico, rico. E vai sobre o amor, e sobre a poesía, e sobre todo, sobre a cociña. Claro, porque o amor, a cociña e a poesía riman de maravilla. Comezamos, Antón. Comezamos. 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 A ver, tú? Comezamos. O conto que ides ver a continuación é unha historia de amor. Historia romántica. Dun cociñeiro chamado Antón. E unha pasteleira chamada Tomasa. Antón facía as mellores mazás asadas que el mesmo seleccionaba. Nin moi grandes, nin moi pequenas. A
han de facer unha esfera perfecta. En canto á súa cor, han de estar coloradas, nin demasiado verdes, nin demasiado encarnadas. Ai. E de sabor? De sabor doce, mas non repugnante, e que teñan auga abundante, para que sexan refrescantes. En canto a Tomasa estaba todo o día venga, amasa que amasa. Mazá, forma, pima, lume, asada, sal, lista a comer. É un día de moita produción. Mazá, forma, pima, lume, asada, sal, lista a comer. Mazá, forno, pimba, lume, asada, sal, lista a comer. Mazá, forno, pimba, lume, asada, sal, lista a comer. O forno cansou. O forno cansou. Mazá, forno, pimba, lume. E fixo. O forno cansou e fixo. As mazás quedaron chavos
moscadas. Vai, agora ninguén quere ir a comerlas. Xa non poderei vender a esta feira, nin na tenda, nin no parque a merenda. Vai, quedo sen oficio e sen beneficio. Ai, o cociñeiro Antón é un bombón. É doce, é brondiño, como un poliño. Ai, o meu corazón vai. Polo cociñeiro Antón. Se sei, voulle escribir unha carta a ver se a tristura espanta. Unha carta. E de quen será? Invítote a asar mazás no meu forno, que é de ladrillo. Ben gordo. Con amor, Tomás. Aquí millora masa. Iupi! Buah! Coas ganas que tiña de coñecer. Pois nada, mudo o gorro e a camisa e acudo con Ledicia a nosa cita. Voulle facer a Antón unha mazá asada, pero con moitísimo caramelo. Vai estar de chupete. Toc, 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 toc. Cadê? Sopo o cociñeiro Antón. Recibín a túa invitación. Veño ver que dan amasas, querida Tomás. Pasa, amigo Antón. Muda esa cara de pastor, que o meu forno está facendo unha rica mazá con moitísimo caramelo. Para ti, para que non perdas o teu emprego. Mazás con caramelo. Non sei do que me fala. Porque eu, como vestes, acompañado cun pouco de sal. E máis nada. En fin, vou nas probar, a ver que pasa. A receita xa está lista. Proba esta mazá con caramelo, Antón. Está de rechupete. Bo proveito. Grazas, Tomasa. Tan boa estaba a mazá asada, cuberta con tantísimo caramelo, que Antón, de emoción, deu un farelo. Oi.
ver se esta dor me pasa. Ai, sinto moito, Tomás. Ai, que maniño estou. E agora eu que fago? Como podo axudalo? Dame moita barriga. Voulle facer unha infusión de macela que din que se toma sen auga quentiña, quentiña, quentiña. Pásanche as dores de barriguinha. Entón, Tomasa pechou a súa casa. E sentíndose con sorte, para facer a macela, fui buscar auga á fonte. fonte, ao escoitar dicir iso a Tomasa, do susto, secou a desgusto. Que a fonte, ao escoitar dicir iso a Tomasa, do susto, secou a desgusto. Entón, Tomasa enfadou. E berrou. E patexou. E tanto patexou que a terra vibrou. E tanto vibrou que as mazás de Antón polo chan dixeron: "Bota pronto". E as mazás polo chan fixeron que Tomasa chorara máis. Ata que por ali pasou un paxariño moi pequeniño e moi lindo que na árbore quería facer o seu niño.
tanto chorou Tomás, Ai, que dende alá arriba o sol, preocupado, lle preguntou: que é o que pasou? Pois que a cociñeira entón caeu empachado por comer tanto caramelo asado. E conteille a fonte do susto, se caou a disgusto. E eu enfadei, patexei, fixen as mazas caer. E o paxariño foi buscar un lugar máis tranquilo onde facer o seu niño. Oh, que desastre! Tanta hor fai que o ceo mude a súa cor. Vaya, parece que vai haber tormenta. Millor, macho. Adeus, Tomás. Adeus. Adeus. Pero que dis, si está a facer unha tarde estupenda. Carius, eres súper. E o vento zoou, choveu a mares, e o ceo repartiu todos os seus pesares. Eu vou buscar unha chaqueta. Ay, Tomás, dame vuelta a barriga. Si no se despertaron. Vale, 1, 2 y 3. ¿Dónde voy a barriga? Mira, pero que topamos unha solución. A que sí? A que tiramos de unha infusión. Que che vai pasar a barriga, xa verás, ven. Tenme aquí. Trato que non me vuelva a quemar. Ay. Toma esta bebida e pasará a súa barriga. No, isto estaba rayos e a tronos. Ves, toma un pouquiño
sei unha receita rica, rica, rica. É de que? De bacallao salgado